Vou chamar a Manolo. E quero que saibas, Manolo, que se ves arranxalo, estaríache moi agradecida. É un traballo pro home da casa. Xa. Isto é unha emerxencia, Necesito un electricista titulado. Así que ao final chamoute miña nai. Que vasiño de auga queres? Tes unha villa fora. Recoñece que estás enfadado con Manolo polo do coche. Por qué? Por estrelar o meu coche de 43.600 euros. Berto, estiveches fumando? Eu? Non. Foi o teu mozo. Como lle pegas, oh, mi madriña? Xa hai luz, entón. Ainda queda, pero Manolo está traballando niso, E onde está? Manolo? Estás aí? Veña, non se seas tímido. Só quería dicirche que teño ganas de verte. O es que che parece se lle comento que se quede a cear hoxe connosco, Sí. Non estou pensando en cambiar de mozo, pero se cadra debería pensar en cambiar de fillo. Magua que xa sexa tarde para darle unha adopción. Manolo! Que se son humanitas, pois... A ver, do 0 ao 10 poríame un 7, non? Un 7,5. Berto con trade na man. O apocalipse. Se o ves, corre e non mires atrás. Quería pendurar un cadro e rebentou todo o sistema eléctrico. Como puido facelo? Hai que ter talento. Sí, se a casa está estupenda, todo para a galería. Pero despois a instalación eléctrica parece de cando miña nai levaba pantalóns de campa. Solucionado, mamá. Volve a haber luz. Só hai algún problemiña con algúns electrodomésticos. Xa me decatei. Xa sei, verás, mira. Se queres usar o teu secador do pelo, tes que acender a luz da terraza. Para o forno, pois a lavadora. Sabes o que che digo? Que vou solucionar isto agora mesmo. Vou chamar a Manolo. Que Manolo é un manitas. Manolo arranxoulle a fritideira a Pili, Manolo está moi sexy como no detrás. Tanto me ten Manolo. E digo eu, o teu mozo ten algún tipo de titulación? Porque eu fixen un cursiño de 40 horas de electricidade automotriz. Veña, Berto, déixate de lerias. Recoñece que estás enfadado con Manolo polo do coche. Por qué? Por estrelar o meu coche de 43.600 euros. Non, que va. O que pasa é que este traballo é un traballo pro home da casa. Xa. Como cando arranxaches o aspirador. Ou xa non lembras o que lle pasou ao hámster do teu irmán? Vale, recoñezo que non foi moi boa idea meterlle o motor da Vespino á aspiradora. Pero aquel hámster non tiña que ter saído nunca da súa gaiola. Saltou a caixa de voz. Manolo, guapetón, cando teñas un entrechama, que quero propoñerche unha cousiña. Mua.
ás veces penso que miña nai non confía en min. Eu provoquei a avaría e teño que ser eu o que a solucione e punto. Nunha cousa ten razón. Hai que comer. E sen electricidade estamos apañados. Así que hoxe imos precisar axuda externa. Habendo produtos tan bons nesta ría, estaba claro que os restaurantes tamén tiñan que ser fantásticos. Oín falar moi ben de Casa Bóveda, así que alá vou. Seguro que me preparan algo rico, rico, rico. Hombre, Poncho! Que tal? Mira, veño de Rianxo, ata Carril, para comer unhas ameixas ou o que me ofrezas. pareceme moi ben. Que Aquí en esto- Carril esta mexilla está moi ben. Pues Perfecto. fantástico. A ver que temos por aquí. Por que non me comentas un pouquiño que traballades aquí, Os produtos todos autóctonos da nosa ría. Peixes e mariscos. As ameixas xa, por suposto, as do Carril. Se tes que decidir entre un prato, unha recomendación, Un guiso de rape xa, eso xa non va máis. Tes un guiso de escacho que eso é, para min é o favorito. o top. Moi ben. O rodaballo, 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 rodaballo. O rodaballo. Rodaballo. Estou salivando, Moncho. Que era esta casa antes? De onde ven? A casa, nun principio, era unha axencia marítima. Os primeiros telégrafos se instalouse aquí. Porque entrei o primeiro que vin, ao chegar aquí, foi a man esquerda ese cartel de aí, tan estupendo. Este cartel, nós temos uns amigos de fai 50 anos de Sevilla. Este home era o único coleccionista que tiña todos os carteles de ferias e de toros. Ese foi un regalo que me fixeron. Isto é unha peza única. Tuvemos a oportunidade de comprar esta casa e vímola, puxemos o restaurante aquí, na planta baixa, as habitacións de arriba, foi cando decidimos poñerlo aí na lareira, un comedor familiar, para que a xente se encontre como se na súa casa. Quen está aí na cociña agora mesmo? María Eugenia, María Eugenia, que é a tua filla. a nosa filla, Vou dicirlle hola, a ver que... pareceme moi ben. Vale. Vale. A ver que sorpresa ten para min. A ver, Sí. a ver. Eugenia. Hombre, Berto, que tal? Como estás, Filico? Moi ben, perfectamente, ti que tal? Falei co teu pai en que estou falto de comida. Entón, poderías, por favor, facerme unha cousiña? Moi ben, sí, sí, sin paréceche? problema ninguno. Fantástico. Unhas Están aquí. ameixiñas a mariñeira. Están frescas, Están ademais. fresquiñas, recén collidiñas. Pois veña, unhas ameixas, sería Vale. fantástico, sí. Que necesitamos para as ameixas a mariñeira? O principal o produto, a meixiña de Carril, a propia, a babosa de Carril. Nos fan falta un poquinho de pimentón dulce, un pouquiño de pimentón picante, unha pizquiña moi pequeniña, fariña e sal, agua, un poquinho de cebola picadiña e un poquinho de viño albariño. Ah, moi ben, que Unha rico. pizquiña para que lle dé ese toque aún máis. Unha pizquiña, despois o resto a copa, non? E que che parece se me botas unha mansiña? Fantástico. Empezamos por poñer un mandiliño? Veña, para que non te xusto máis, e que estás- necesario. Cade o segredo? O segredo é o máis importante, que a meixa, o produto, esta meixa babosa é auténtica de Carril. Podo coller unha? Como non? Sí. Por favor. Esta é a auténtica meixa de Carril. Por eso está tan boa, en esta caso, a meixa a mariñeira. Está fresquiña, eh? Están, Mira, sabes? mira, cosa moi- Pobriña, pois xa... Ai, pobriña, dame con un pouco de pena. Pois se acaso non as facemos, ti que crees? No, que familia, que familia. Xa non teño pena ninguna, tanto ten. Eugenia, se queres, digo que podo cortar eu a cebola. O que pasa é que non terás unhas gafas de buceo. Non, home, non fan falta, por amor de Dios. Son moi sensible. Ai, por Dios, non me digas eso. Non fai falta ninguna. A ver, Oso intenta. Si choras moito, O some tamén chora, sabes? pero non sei que me dá verte cortar a ceboliña así, O lacrimal lo teño moi sensible. Me deixas a mí? Podo facelo eu? Sí. Se non te importa. How did it feel when the clocks went back? Nights when I Temos a tarteiriña con aceitiño, xa templadiño, aceitiño de aceite de oliva.
Fago de pinche, non? Vamos a deixar que se dore un pouquiño a cebola. Berto, por favor, as ameixas. As ameixas. Moi ben. Aí van por Así aí. me gusta. Imos facer un pequeno Vamos xenocidio a botar. ameixeiro. Crisis in this male midriff. Un pouquiño de sal. Ahora me pasas o pimentón dulce, por favor. Que Ese. este de aquí que ten así un Moi color... ben. Ahora, por favor, pásame efectivamente O o picante, picante. ¿no? Pero picante botamos de unha chisquiña. Un chisquiño de nada. Pouquiño, nada. Vamos a deixar a revolver, tapalas e deixar que se abran. Pero mentras, podemos ir preparando o que é a salsa. A xarriña co viño albariño. Co viño. Por favor, e a fariña. E a fariña. Botamos o viño, bichando o albariñiño e agora un pouquiño de fariña. Sabes para que é a fariña? Para que colla espesor. Efectivamente. A próxima vez as fas ti soliño, faciliño. A ver, sí, parece doado, pero é que son un pouco mañoso, sabes? Pois non tes cara deso, Porque minto moi ben, entón... Esa está listo. Vamos a ver como andan as ameixiñas. Vale. Mira, a ver, pues xa están. Ai, que pinta. E cheiran ben, Se irán de maravilla. Listas as ameixas. Xa está. A mariñeira, deixar que fervan un pouquiño. E listo, non hai nada máis que facer. Rapidísimo. Emplatar e comelas. E comer, un aparte- pouquiño de albariño, un trociño de pan. É a cousa máis rica do mundo. Aquí tes unhas ameixiñas a mariñeira. Mira, eu aspiro así un pouco fume e que xa vou comido, sabes? Así Esta é a auténtica receta das ameixas a mariñeira. Hai outras formas de facelas, pero como esta, Ninguna. ninguna. Estará encantada, Carmela. Pois encantada, Berta. Non, se non podes vir, que llemos facer? Pero quero que saibas, Manolo, que se ves arranxalo, estaríache moi agradecida. Sí, moi agradecida. Canelóns. Ou rodaballos, sí. Pero ao final vas vir ou non? Podes ou non? Mira, eu teño presa, teño que marchar. Non, a Illa da Arousa. Sí, despois sí o maratón de retallaría. Maratón de retallaría solidario. É para axudar aos refuxiados. Todo o que fagamos vaise poxar. Alá imos todas as amigas a remendar como cosacas. E voilà. Creo que non me explico. Dígolle que isto é unha emerxencia, Sí, necesito un electricista titulado. Claro que podo arranxalo, por favor. O que pasa é que estou un pouco leado. E ademais está ben apoiar un pouquiño así as empresas locais. Non, que se veñen en 2 días non me vale, Non, da igual, tanto ten. Xa busco a outro. Alá, chao. Ai, que país. Xa vai, non? Hola, bons días. Así que ao final chamoute miña nai. Pois non facía ningunha falta que viñeras, que xa chamei un técnico. Pero pasa, anda, pasa. Non quedes aí mirando, que non chegou trabar. A primeira impresión... A ver, que non parece ese Manolo que vende miña nai, non? Mais ben é... Manoliño. Seguro que vas facer iso, non? Está ben, se cadra son un pouquiño rancoroso. Un chisco. Pero é que espetou o meu coche.
A que non sabes quen veu de visita? Manolo, o teu electricista favorito. Si, o que pasa é que non é moi falador, eh? Se, xusto agora acabo de convidalo a tomar algo. Sí, mamá, sí. Ei, non te pases, eh? Ou pagas ti a factura da auga. Cuidado. Sí, mamá, que sí, nada, todo ben. Claro. Sí, chao, mamá. Chao. Ei, ti, miña nai, manda chevicos. Quen ten un Manolo ten un tesouro. O pobre anda tamén enleadísimo e aínda así fixo un esforzo por vir. Cando vexa Buno comer a bicos. Hola, César. Hola, buenos días. ¿Cómo estás? Bueno, aquí con un pouco de frío. Hoxe viñen aquí á Illa da Arousa. Que bonito é isto, eh? E quería aproveitar para saber un pouquiño máis do mundo das conserveiras. Pois estás no lugar indicado. Este é o Peirao de Pau, non é? Exacto. Este era o muelle privado da fábrica de conservas Godai, que chegou aquí en 1843. E se queres, ahora pasamos a ver a fábrica por dentro. Pois moi ben. Xa choveu. A primeira conserveira de Galicia. E que ben aprendemos a facer conservas aquí. Pero claro, cos produtos que temos. César, que hai no centro de interpretación da conserva? Temos nas paredes do fondo varias fotografías da xente que traballou aquí nesta fábrica. Temos tamén algunha da maquinaria que non é toda desta fábrica, tamén son donacións de outras fábricas de conserva, e ademais algo moi importante é que temos aquí uns mesados que son orixinais da fábrica, que son os mesados de empacado e os mesados de aceitado. Esta fábrica non foi a máis grande de Galicia, foi unha das máis importantes, porque en 1881 chegou aquí o rei Alfonso X e nomeou, gracias á súa calidade de produto, a fábrica de conservas Godai a provedora oficial da Casa Real Española. E, ademais, conseguiu moitos títulos e moitos premios nas exposicións universales que hubo alrededor do mundo, en Chicago, en París, en Barcelona. Ganou moitísimos premios e fixo que a Conservas Godai se extendera por todo o mundo, non fora só para o consumo interior, que era hasta ese momento que había aquí. A fábrica pechou en 1961 por varios motivos, pero o motivo máis importante é que desapareceu a sardiña nos bancos de mar. Desapareceuse, esquilmouse totalmente, xa que solo na illa, gracias ás 10 fábricas de conservas que había, se producían alrededor de 4 millóns de kilos de peixe ao ano. Bueno, o centro de interpretación se creou para impulsar esta cultura que existía aquí en Galicia, basicamente. Tes aquí o pulmón, o corazón e a alma da fábrica de conservas Godai. Esta é a máquina de vapor que transmitía toda a enerxía e a luz ás maquinaria que se utilizaba aquí na fábrica de conservas. Isto é unha sertidora. Foi a máquina que impulsou a produción nas conserveiras galegas. Quen usaba esta máquina? Pois, fundamentalmente, man de obra femenina. En cada máquina se postaban 3 mulleres. Había os encargados de maquinaria, da producción, o xefe que vivía en Vila García, e o resto era todo mulleres porque eran moito máis baratas, cobraban 16 pesetas ao día. En 1950 hai unha gran huelga na que deciden todas deixar de traballar para pedir un aumento de salario. Isto, de verdad que o conseguiron, pasaron de cobrar 16 pesetas a 20 pesetas, que no seu momento era un sueldo bastante decente xa. Pois sí que ten historia o mundo da conserva en Galicia, eh? Si, é o que queda ainda por contar. Pois moitas grazas, César. De nada. Quedamos para outro día, entón. Perfecto.
Pois sí que funciona, tiñas razón. Bo traballo. Son moi vehemente nos primeiros contactos, pois podo resultar algo brusco. Pero ollo, que eu se mo propoño podo ser o perfecto anfitrión. ¡Guau! ¿Cómo le pegas, tío? ¡Qué fenómeno! ¡Oh! ¡Triángulo! ¡Vaya triángulo! ¡Guau! ¿Cómo le pegas? ¡Oh, mi madriña! ¡Guau! Pero, tío, es buenísimo, tío. Pero, ¿dónde vas? ¿Dónde vas? Paréceme un home moi intelixente, aínda que sexa calado. Non sei, eu creo que lle gusto, non? Que conxeniamos. ¡Guau! ¡Vaya malleira! En serio, es un feras xogando, pero eu non sabía. Hai que botar a do desquite, Veña. O mellor de 3. O meu pai é un tipo alto. Eu nunca pensei que miña nai estivese con alguén tan baixiño. Creo que iso di moito dela. Que a miña nai mira ao fondo das persoas. E iso paréceme admirable. Xa hai luz, entón. Aínda queda. O conectar o teu secador de pelo acéndense os aspersores do xardín. Pero Manolo está traballando niso, E onde está? Manolo? Cariño? Foi a por fusibles e cervexas. Que pena. Para un momento libre que teño. Vasme preparar a merenda. Non, é para Manolo. O seu bocadillo favorito, anchoas con tetilla. Non merece, que está gañando o ceo aturándote. Pregúntallo a él se ata lle deixei que me gañara a consola. Xogando os videoxogos, Manolo. Sí, é xoga que mete medo, notase que ten callo. Manolo, pero se usa un móvil do 2001, porque non se entende coas pantallas táctiles. Ai, mamá, todas as parellas teñen segredos. É normal. Pois que queres que che diga? Mal, paréceme mal. El sabe o que penso eu dos comecocos, pero tamén sabe que son unha muller tolerante que valora a sinceridade. O es que che parece se lle comento que se quede a cear hoxe connosco, Sí, por que non? Ai, claro que sí! Cea en familia! Berto atopa unha figura paterna no primeiro que pasa. Debe ser porque o meu ex apenas xogaba con el de pequeno. Lembro que chamaba papá a toda a taberna. Que? Está rico, a que sí? Pois xa verás cando probes a cea de hoxe. Xa me dixo miña nai que se viñas ti cociñaba ela. Ai, non, se esa muller, que partidazo, mira. Ai. Biches. Son de cando miña nai era nova. Aquí tería uns 25 anos. Non me digas que non está guapa, co pelo longo, Esta daqui, que ben lle senta o pantalón de campá, En fin. Vou preparar de comer, Non te levantes. Senta e que presa hai? Ponte cómodo, E se queres botar unha sesta, pois xa sabes onde está o dormitorio, Ai, que truai. Cuida, limpa un pouquiño. Como hoxe temos convidados, imos lucirnos un pouco, nin máis nin menos que cun pote mariñeiro de mexillóns. Os mexillóns son unha boísima fonte de ferro, e como hai que coidarse un pouco, pois hoxe toca unha dose. Fun ao mercado, comprei este kilo de mexillóns que xa están limpos e preparados, a cocción lista. Polo tanto, tan só queda poñernos coa receita. Agora o que toca é quitar as cunchas.
Isto queda aquí polo momento. Agora voume poñer co verde, que hai que picalo todo ben, e despois a tixola. A cebola, as cenorias, o allo e o tomate, e despois a sofrixilo todo. Isto xa está pedindo un pouquiño de dillo. Chin, chin. Deixámolo reducir e engadimos un pouco de caldo de cocer os mexillóns. Agora tocan as patacas, que xa as cortei antes para ir adiantando un pouco de traballo. E seguimos, remexe que remexe ben a lume lento. E agora volven os protagonistas, os mexillóns. Botámolos na tixola xunto ás gambas e as ervellas. Xa non queda máis que salgar un pouco. E finalmente decoramos cun pouco de pirixel picado e listo. Manolo, que xa está comida! Sí, creo que foi un dos días máis tristes da miña vida. Que ás veces penso que Sara, pois, está con outro. Durante un tempo estive a espiar o seu correo electrónico ata que ela, pois, se decatou e cambiou a clave. Isto non llo digas a miña nai, Gústame moito a xente que sabe escoitar. É como un don. Podes ser unha bellísima persoa e non saber escoitar. Por onde ia? Ah, sí. Os 14 anos, no campamento. Mollei a cama. Deixeime todo por riba e soubo todo o mundo. E ás veces creo que todos os meus traumas veñen de aí, non? Desa sensación de humidade e calor na entreperna. Manolo é desas persoas que sempre van ter un minuto para ti e iso conta moito. En fin, pode que perdera un coche, pero se gaño un amigo, pode merecer a pena. Ben, un amigo ou un pai político, non? Papá Manolo. Es que fin a táboa de pasar o ferro. Ando a 1000. Que tal? Como foi o maratón de coser retallos? Ai, fillo, moi intenso. Ai, tes que ver a pomba da paz que está a facer Pili. É enorme. E con costuras dun cuarto de polgada. Brutal. Onde está Manolo, que lle quero dar un bico? Manolo! Berto, estiveches fumando? Eu? Non. Foi o teu mozo. Manolo, fumando? Yep. E tabaco negro? Yep. Se cadre por iso que toma tanta goma de mascar de menta. Increíble. Estás aí? Veña, non sexas tímido. Así que fumando, tunante. Xa che darei eu a ti, que estás feito unha caixa de sorpresas. Oes, agora teño que marchar, que está Pili agardándome no coche. Só quería dicirche que teño ganas de verte. Oh, e moitas grazas por aturar a Berto, que xa sei que é insufrible. Pero xa atoparei o xeito de compensarte. Compra goma de mascar. Ah? A verdade é que se agradece ter un home pola casa. Alguén que me entende, que me mira sen prexuizos.
Despois quedei con el, con Manolo, para dar unha volta. Pero mentres vou aproveitar para coñecer máis sitios interesantes. Hola, benvido. Que tal? Bueno, Queco, mil grazas por deixarme estar aquí en Conservas de Cambados. Me encanta me enseñala para que a xente vexa un poquinho o que facemos. A miña nai estaría encantada porque con esta bata parezco médico. Sí, casi casi. Entón, esta sería a planta de producción, non? Bueno, o que estamos facendo hoxe é un atún rojo. Aquí facemos moitísimo marisco, dámoslle moitísima importancia ao marisco fresco de aquí, traballamos sempre fresco. Xa sea o mexillón, o berberecho, a meixa, a navalla, a zamburiña, por exemplo. Son produtos que son moi importantes para nós. A materia prima ten que ser da zona, a materia prima ten que ser boa, pero depois a tecnoloxía axuda a facer un produto un poquinho mellor. Todos estes produtos fanse sempre en campaña, fanse só unha vez ao ano e facemos a produción para todo o ano. Exportades toda esa materia prima galega. Un mercado moi importante para nós é o mercado nacional, o mercado español, e aparte exportamos todo o que é Centro Europa, a zona de Asia tamén, incluso chegamos hasta Nueva Zelanda, a Estados Unidos, a Centroamérica, e incluso parte desa produción vai tamén para África. A mí o que máis me gusta é un produto que é relativamente novo para nós, que son as huevas de erizo. Huevas de erizo? O que facemos é compramos o erizo inteiro, aquí nas lonjas, quitamos ya a sesera, a parte de arriba da cabeza, e con unha cucharilla de café vamos quitando as huevas e empacando a man na lata. Ah, que rico. É un auténtico sabor a mar. E para xente que é un pouco así desastriño, como no meu caso, canto pode durar unha lata así en bo estado, en estado óptimo? Bueno, unha lata realmente non caduca nunca. Non ten unha fecha de caducidade, o que ten é unha fecha de consumo preferente que, digamos que por lei, estamos obligados a poñer. Pero se na casa tes algunha lata, sobre todo de peixe, que vaya en aceite, tanto de girasol ou en aceite de oliva, que este pasado esa fecha de consumo preferente, a lata está en bo estado, o seu consumo é perfectamente viable. O marisco é un poquinho máis delicado, pero no que é nos peixes, no bonito, por exemplo, digamos que é como un gran reserva nun viño, pois podese facer algo así parecido. E falando de gran reserva, isto, sabes, estou aí botando un ollo e tedes produtos gourmet. Sí. Eu son de Bodente. Ese produto que vendemos como gourmet é un produto que bueno, no que o máis importante é a materia prima, empacadiña a man, para que a apertura sea bonita, e depois unha presentación exterior tamén, digamos, chamativa e que vaya acorde co que vai dentro. Queco, foi un placer estar aquí en Conservas de Cambados, Cada vez que coma mexillóns en escabeche, pensarei en ti. Gracias por ti. Gracias. Pues hasta a próxima. Ata outra. Vale, quítome aquí a bata. Canto teño que aprender eu. Preciso atopar unha idea coa que facerme un home de proveito. Teño que comentalo con Manolo a ver que me aconsella. Manolo, son eu. Que ben o pasei. Onde andabas? A electricidade segue fallando. E atopei cabichas no recordatorio da comunión de Brais. Ah, sí. É que Manolo quería sair fora e fomos aos karts. A onde? Os karts, xa sabes, non, pois? E gañou el. A verdade é que é certo iso de que lle pisa bastante, Pero tranquila que o do coche xa está máis ca esquecido. É que me custa imaginalo. Pois sí, e despois fomos ao bar de Chiño. Sí, a botarlle aí unhas aos comecartos. Imposible, se el nin soporta Chiño. Pero que dis? Se ali é un máis da familia, se chamanlle Sol e Sombra. Estivemos aí xogando, apostando, chucharonme todo. Xogando tú, tío, unha besta, unha máquina, un fora de serie, un fenómeno. Sí, perdona, que me están chamando. Ah, mira que... Manoliño, que pasa? A brisca? Non sei, non, pero aprendo rápido. Veña, vou para allá. Eso, chao.
Alucina, Pili. Sí, ainda por riba teñen a obra sen facer. Sí. Agora, cando acendo a cafeteira, abres a porta do garaxe. Sí, como cho conto. Fumador, xogador, alcohólico. Ti crees que é só para caerlle ben aberto? Iso penso eu tamén. Veña, Pili, non, Non me fales de dobre vida. Non, por favor. Por favor, non me comas a cabeza. Veña, falamos, que ainda teño que facer o regalo para a fillada de Lucita. Si, e ten que estar para mañá. Un bico. Ai, que día. Xa escoitastes, non? Pois sí, agora deuseme por pintar camisetas. E semella que vai moi ben. Todas as amigas queren unha. Desta volta, escollín unha branca ben sinxeliña e voulle dar vida pintándolle unha áncora azul. Remexendo por internet, que se me dá ben, atopei esta áncora e imprimina en grande. Agora, para empezar, teño que pasalo a papel adhesivo. O conto é ilo calcando con coidado de seguir ben as liñas. Agora que o temos pasado a adhesivo, cortamos o deseño e pegámolo na camiseta. No peito é onde mellor vai quedar. Con estas pinturas de tea e cunha esponxa, hai que ir dando cor pouco a pouco. Rematada a primeira capa, imos coa segunda. Hai que asegurar o deseño. Agora, non hai máis que retirar o adhesivo e listo. A camiseta parece outra. Voilà. Pero non se pode poñer xa, Primeiro hai que deixar que seque. Ui, xa se está chegando a hora da cea familiar de Berto. Que guai. Non sei, pero teño un mal presentimento. E segue cheirando a tabaco. ¡Fenómeno! ¡Qué perigo tes! Estás cuspidiño a Charles Bronson. Miña nai vai quedar pampa. Está arriba, poñéndose guapa. Queres tomar uns refrixerios? Sí? Veña. Pois a verdade é que está ansiosa por verte, Un fillo decátase destas cousas. Por certo, se queres quedar a dormir esta noite, xa sabes, que por min non hai problema. Quero dicir que somos moi modernos nesta casa, Viva o amor e todo iso. Claro. Onde está? Na terraza, o teléfono. Margaridas! Que sorpresa! Do teu príncipe azul. Eu voume que... Como? Non quedas a cear? É a túa noite. Cando quero o meu fillo é un encanto. Que mágoa que non queira case nunca. En realidade foi idea de Manolo, pero que ten razón, porque tres son multitude e o amor hai que celebralo, porque que hai máis bonito cunha parella namorada. Ai, aquí fica o home da casa. Coida da miña nai, Por certo, fixenche unha copia das chaves que é máis cómodo, Vémonos, papuchi. Xa vou, un intre. E prepárate que hoxe vas levar. A ver que é iso de xogar, de beber, de ir á tasca do chiño. Estás botado a perder ou que? Vouche ter que ler a cartilla. Pero tranquilo, que hoxe estou tan cansa que nin ganas de discutir teño. Necesito mimos.
Serás parvo. A ver, que me queres dicir que non te atreves a dicirme en persoa? Como, que estás na cama? Metichaste na miña cama, lagarteiro. Eu que vou facer? Prepararlle a cea a un bo mozo que fuma, que bebe, que come no... Que? Ei, Manolo! Manolo! Déxate de bromas, Se queres que nos metamos na cama, vas ter que arranxarme este enchufe. Manolo! Manolo! Pero de verdade que estás na miña cama. Ai, amante bandido. Casado, inda por riba casado. Inda non quitei o susto do corpo. E que serpes saían pola boca desa muller. E como berraba. Eu estaba tranquilamente tomándolle unha cun colega e nesta que un coche patrulla a toda velocidade e a min xa me extrañou, claro. E despois a miña nai contoume que foron os veciños que chamaron polo escándalo. Pero, iso sí, non houbo ninguén detido. Todo por culpa de Berto. E o peor é que non podo berrarlle por ser parvo. Eu sigo pensando que Ramón, que é como se chama, Ramón, é unha bellísima persoa. Non quero que todo isto afecte a nosa relación. O problema é que a súa muller non lle deixa quedar máis conmigo. Di que son unha mala influencia. Oes, vas chamar a Manolo para que remate de arranxar todo isto? É que despois do que pasou, os do servizo técnico creo que non van querer enviar a ningún outro electricista. Pois non sei, porque Manolo está algo enfadado. Deulle un ataque de celos. Pero Manolo saberá que o teu con Ramón xa rematou, non? Non, perdoa, non. Sabes que? Empecemos de novo. Creo que vou intentar arranxalo por min mesmo, Alberto, que nin se che ocorra chegarte a eses fusibles. Que se só vou botar un ollo, tranquila, é un ollo na máis. Alberto! Que teño un cursiño, tranquila, mamá. Alberto! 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 E para o forno, tes que poñer a... Sabes o que che digo? Que vou sulo... Para a televisión, pois a campana extractora. Sabes o que... Manolo é un manitas. Manolo está... Manolo. Perdón. Manolo, guapetón, cando teñas un intrechama que quero propoñerche... Pero despois... Perdón. Olá. Olá, buenos días. Aí. Que tontería, vamos. Gústame a xente que sabe escoitar. É como un do. A mí estaba tomando una cosa con los colegas y... Vale.